estamos con nosa sintonía de despedida. Xa son, que? 18:59, un minuto, e esta feira dá o seu fin. Temos o tempo tonto e estamos na mesa xogando. A ver, estou con Uxía, directora do Colexio Ría do Burgo, e estou con Ani, que é a coordinadora do Club de Ciencia, e, bueno, de onde sae todo isto. E agora me subo. Veña, deixame un ratiño. Vamos a ver, Uxía, que valoración facemos da feira? Como viches? Pois mira, creo que as nosas caras xa o din todo. A verdade é que foi un gusto estar aquí hoxe. Tivemos moitísima xente visitándonos tanto pola mañán como pola tarde. Creo que houve un ambiente boísimo de todo o mundo e a verdade é que con moi bo sabor de boca. Bueno, que ben. Ani, a túa primeira feira, aí vamos, organizando. Sufriches bastante, pero hoxe que tal? Genial, la verdad que ha sido un día espectacular, lo hemos pasado súper bien, hemos disfrutado, que pensé que no íbamos a disfrutar tanto por la atención, pero ha sido de verdad increíble. El equipo de trabajo que hemos estado aquí en esto, lo hemos dado todo y creo que ha salido todo genial y espero que la gente haya disfrutado como nosotros disfrutamos hoy este día. Pues claro que sí, eu penso que sí. Bueno, eu creo que é o momento de que demos agradecementos. Ahora Roberto vai volver o Manuel vai volver arriba coas súas coñitas. Bueno, vamos a ver. Primeiro agradecemos a todos os nosos participantes das carpas, entidades, colexios, por estar aquí e facer que a Cullerciencia teña sentido. Moitas gracias. Tampouco podemos olvidarnos dos patrocinadores, vale, que sempre axudan a que isto sexa posible, como foi Oroski, Gadis, Jardanai, Cafés Baque de Distribucións Manolo, Alcampo, Cetim e tamén o Ribadín Café. Grazas a todos. A quen máis, Ani? Que é importante? Especialmente queremos agradecerle al Ayuntamiento y sobre todo a Carmen Beira por todo ese apoyo, no solo hoy, sino durante todo este curso, para poder lograr esto que tenemos hoy. Sí, o equipo do Concello, vale, que Carmen Beira e todos os que era querría que fixéramos así. Sí, e todos os técnicos de cultura, todos que estiveron detrás, porque, bueno, isto non, aquí hai moita xente implicada, temos ambulancia, temos todos os que montaron carpas, todos a policía que acordonou a zona, bueno, foi un traballo de todo o Concello, claro sí, que sí. el apoio en la... Bueno, tamén damos moitas grazas a todas as familias que viñeron hoxe aquí, tanto sexa cos seus fillos e están aguantando todo o día ou toda a tarde ou toda a mañán, como ademais tamén están disfrutando, así que moitas grazas familias e público que temos, moitas grazas. E como non, o profesorado, tanto especialmente do noso cole, que currou moito e ben, e como aos dos demais coles, porque sin este personal pues non sería posible a feira. Moitas grazas. Quero dar as grazas á parte técnica, a Belén, a Marcos, a Roberto que nos estará vendo desde a casa, a Santi, que estivo hoxe tamén por aquí axudando, porque, bueno, isto que vedes son esas dúas caras, pero, bueno, hai moita tecnoloxía e moito que montar aquí. Bueno, e o último agradecemento a miña muller por deixarme vir hoxe todo o día e non botarme a bronca. No, que nunca fai, que é un amor. Moitas grazas, Culleredo.